Ana Betty naceu hai 40 anos, casi, fainos para diciembre, fainos 40 anos. Eu tiña dúas nenas, unha chamase Ana e outra Beatriz, por eso vengo de Ana Betty. Empecei cunha mercería pequeniña aquí na galería, na que hai aquí ao lado. Empecei pondo unha academia de corte, catro cremalleras, 4 fíos e pouco máis. Pero despois, empezoume a funcionar moi ben a costura. En unha librería, sobre todo unha librería como esta, que é especializada en literatura infantil e xuvenil, as mulleres non sei se é que temos unha sensibilidade especial, pero sí que a tarea de recomendación e de consello á hora de mercar un libro chegaronme a chamar meiga, un medio de comunicación. Aquí non hai meigallo, ni meigas, ni nada. Hai traballo, moito traballo e pasión polo que che gusta. Se che gusta... Eu xa nacín e criei-me entre flores toda a vida, toda a miña vida. Miña nai xa era florista. Eu, cando tiña 17 anos, puxenme ao frente do negocio. E, o feito de seguir aquí, despois de 38 anos, pois para min é o máis importante logro que puden conseguir. Eu empecé a traballar no comercio, en comercio de confección, pero nese comercio recibín unha formación textil moi boa, que me ensinaron moito de telas. A través do tempo, ese traballo finalizou e empecé a traballar nunha tenda de telas, sendo a miña primeira vez, pero enseguida collín o tranganillo e sempre me gustou. Dirixo a confitería Solla de Pontevedra, unha confitería que fundouse en 1967, creouna o meu pai, Ernesto Solla. Todos os días loito para que endulzar a vida da xente de Pontevedra. Pola miña formación en dietética e un interese polo medio ambiente, gustoume sempre a idea de poder ofrecer uns produtos que naquel entonces en Pontevedra non había moita variedade, entón decidíme a apostar por este tipo de negocio. Co meu negocio, pois levo casi 40 anos, 35 máis ou menos, sí. Empecé sendo unha boutique durante moitos anos e agora, pois, como os mundos cambiaron, tamén reciclámonos e agora somos unha loxa de moda e complementos. A tienda inaugurouse no ano 57. É a terceira xeneración. Miña filla é a terceira. Foi feita por meu sogro, que se chamaba José María Fernández Ortiz de Zárate. Puxeron o nombre Jomáfer dos... José María Fernández. Exacto, con respecto a eso. Este negocio abriu no miña nai fai 26 anos. Eu vin a axudarlle no ano 2000, un pouco antes creo, coa intención de irme, pero ao final quedeime. Levo 10 anos, en setembro de 2020 fixemos 10 anos e espero que nos queden moito máis. En calquera negocio público, ser muller é en si mesmo unha fortaleza. Eu son unha muller que non me asusta o traballo, que consigo apasionarme co que fago e que podo dedicarlle todo o tempo que precise. O traballo é quen marca o ritmo da dedicación. Que tipo de muller somos? Ti és unha muller empática, 100%. Pois ti eres unha muller moi traballadora. Son unha muller familiar, responsable, servicial, educada. Traballadora, loitadora e moi animosa. Animo a todo o meu público e a todas as miñas clientas todo o que podo. Eu son unha muller chea de enerxía, loitadora, busca vidas. Eu son unha muller busca vidas. Eu son unha muller,
intrépida. Eu son unha muller forte, eu son unha muller creativa, son unha muller que me gosta atender ben aos meus clientes e ter moita mercancía, creo que se nota na tenda. Son unha muller valente, son arriscada e son empática. Eu son unha muller emotiva. Eu son unha muller moi creativa. Aparte eres unha muller forte. E ti aventureira. E ti, pois, creativa e resolutiva tamén. Traballadora, incansable, alegre e divertida. E moi paciente. Pois eu son unha muller valiente, nai, sobre todo, pois emprendedora, son as palabras así que me definiría. Son unha muller nai, perseverante, valente, moi perfeccionista e emprendedora. Son unha muller loitadora, son unha muller empática, son unha muller sensible e son unha muller traballadora. Moi constante, valente e moi independiente. Eu son unha muller sensible, pero a vez son resistente. Non son das que tira a toalla, creo que iso é o espírito da muller galega que está presente en mí. E a vez son unha persoa serea e temperada. Eu son unha muller valente, decidida, botada pa diante nestes tempos e nos anteriores. Considérome que son inteligente, moi comprometida, responsable, paciente, sí, humilde. Tamén. A maior fortaleza é estar unidas, traballar xuntas todo o día e ser unha familia unida. Miña nai é unha muller que toma riscos, que atrévese a tomar riscos e non se desanima con facilidade. Ten pasado por moitas, entón non se asusta. Eu asústome máis. Eu son máis positiva. Son amiga dos meus amigos, son moi pontevedresa, moito. Gústame moito ser pontevedresa, disfruto moito no meu pobo. Non, merece un 10. Ser a miña propia jefa. Gústame traer as miñas ideas, probar se funciona, se non funciona, saber que se vai mal, fíxeno mal, se vai ben, fíxeno ben, e poder probar cousas, atreverme ás novas tecnoloxías. O que máis me gusta do noso negocio é ver a cara dos nenos, a cara de felicidade dos nenos cando entran na tenda e ven todos os nosos xogos e xoguetes. Pois a mí o que máis me gusta é axudar as familias a conseguir ese agasallo ideal para agasallar os nenos. Estar coas clientes, falar con elas, estar entretenidos e escoitalas, que a veces facemos de psicólogos. Sacar de dúbidas aos meus clientes e entendelos. A verdade é que o que máis me gusta é poder dar servizo á xente, poder axudarlle, poder buscarlle a mellor solución para que teñan o que lles fai falta sempre en cada momento. O que máis me gusta do meu traballo é o contacto coas persoas, sobre todo cos meus estudiantes. Góstame moito o trato co público, a moda gústame moito, sempre me gustou, pero o trato co público. Cando a xente sale contenta, ves esa cara de felicidade nas clientes, dis, bueno, pois voulle cambiar o día, pareceme estupendo. Ver os nenos crecer desde que eran bebés hasta que son adolescentes, clientas que se fan amigas, coñecer a xente nova. O que redondea o teu traballo é cando unha rapaza ou un rapaz con 15 ou 20 anos volve pola librería, aínda que viva fora de Pontevedra, di aquelo de a lectora que ti me fixeches lectora, ti descubriches meu amor polos libros e gracias a ti sigo sendo unha gran lectora. O trato ca xente, resolver problemas, entender as dúdas e aclaralas, pero o trato ca xente é o mellor. O que máis me gusta a min é o trato coa xente, que o cliente sala satisfeito da Naveti.
as compras, as ventas, asesorar a clienta ou o cliente, que marchen contentos coa súa compra? Os números. Facer caixa, levar a contabilidade, levar o control de todo o que se vendía, o que se compraba. Me gustaban moitos números, pero que salieran exactos, non era moi quisquillosa en eso. Pois o maior reto da miña vida foi compaxinar a tenda coa crianza dos meus fillos. Superei o reto de que este mundo era descoñecido totalmente para min, pero supen abrir un oco e sair adiante. Ser número 1 en ventas a nivel nacional durante 2 anos consecutivos. Pónseme a pel de galiña porque, bueno, é un logro que unha vila con 80.000 habitantes consiga eso, habendo tendas en outras plazas. Pois me imagino que sería cuidar aos meus fillos, pouco a pouco, cando foron pequenos poucos pude cuidar porque claro, o traballo era moito máis difícil que agora a conciliación familiar é moito máis fácil de levar, pero bueno, penso que sacar unha familia adiante e traballar é algo importante, un reto importante. O maior reto é ser nai e muller traballadora. O meu maior reto como muller é cambiar un pouco a miña perspectiva de min mesma, coller forzas e deixar atrás medos e demais impostos tamén por o tipo de roles desta sociedade. E como muller emprendedora o maior reto foi, creo que para as tres, conciliar cas nosas familias, os nosos nenos, e non olvidar a familia frente ao traballo e intentar que todo este equilibrado. O meu reto foi criar a meus fillos compaxinando o traballo do negocio e superar moitas crisis, superar moitos tabús que tuvemos. Pois montar un negocio no ano 2010 en plena crisis. Ahora, cando volto a mirada hacia atrás, doume conta que fixen un esforzo importante. Cousas novas que aprendín, habilidades novas, pois o trato con persoal. O meu maior soño, ser feliz é un tópico, pero a verdade é que o meu soño realmente a estas alturas da vida é ser feliz. Absolutamente feliz, é o principal soño. Poder ser completamente independiente, vivir do meu propio traballo e o esforzo que fixen hasta ahora, pois que valga a pena e que a miña familia este orgullosa de min. Que poida seguir con esta tenda hasta que cumpra os 150 anos, que é meu reto. O meu soño sería cambiar o mundo para que as nenas e os nenos teñan unha perspectiva de xénero diferente e convivamos todos con máis equidade e igualdade no mundo a través de todas as cousas que hai na tenda. O meu maior soño a nivel empresarial sería crecer como imaxe, como marca e poder dar traballo a xente e poder crear unha red de tendas amplia. O meu maior soño é poder seguir na miña tenda na vila, traballando ao longo dos anos, adaptarme ás novas formas de mercar e de vender. Poder seguir disfrutando do meu traballo, pois coa miña compañeira, non sei, que seguir estando aquí. Para min igual, seguir pois outros 30 anos máis. O meu soño é que no ámbito da educación, nos centros educativos, se aposte máis por este tipo de xogos que temos na tenda, que permiten tanto aprender como divertirse. A verdade é que meu pai deixou o listón moi alto en todos os sentidos. Eu quería que ele se sinta orgulloso de mí, donde quera que este, e demostralle a xente que tamén podo facelo moi ben. A min gustaríame eso, facer millonaria a miña familia, pero non vou ser capaz, o sea, non vou ser quen de facelo. O consello que lle daría a calquer muller emprendedora é o primeiro que estude
pois un grado, unha carreira, porque os coñecementos e a cultura abren moitas portas. Que sexa tenaz, que teña moita paciencia, que sea moi traballadora e mellor persoa. Que hai que facerlle caso ao corazón e facelo por un mismo, non por o que che digan, nin o que esperas, nin nada máis. Pois paciencia. Positividade. Eso, positividade, paciencia, moita valentía e ser moi fuerte, botarlle ganas. E querer facer moitos amigos. Sí. Temos que darnos conta de que non hai moito que vivir, disfrutar o momento o máximo posible, non sei, intentar salir adiante o mellor que se poda, con moito amor e o mellor que se poda. Que busque creatividade, que sea a muller do siglo XXI, que ten que ser. Que sigan os seus soños, claro está, sobre todo eso. Pois que nunca poña a súa felicidade en mans de ninguén, que nunca dependa de nadie, de ninguén, en ningún aspecto, nin no aspecto sentimental, laboral, económico, que sempre sea autónoma. Que trate de ser segura de si mesma sempre, que loite polos seus soños, que non deixe de intentalo unha e outra vez, que sempre pense que hai un gran grupo de mulleres loitadoras, traballadoras, que a poden apoiar, que estamos aí para ser unha piña. Que sexa valente, decidida e ela mesma. Que teña moita paciencia e que se rodee de xente que a apoie. Pois sí, que teña moita forza e que crea nos seus soños, porque así se poden cumprir. Que sigan traballando e que se impoñan. Como? Que sigan traballando e que se impoñan. Que se impoñan, eso, Claro. que non se deixen pisar. Que non se deixen pisar. Estou de acordo con miña nai. Sí. Miña avoa decía, porque cando éramos novas gustábanos presumir, eu voume casar con fulanito, eu con menganito. Ela decía, filliñas, non sabedes o que decides, sabedes o que é casar? Non, para ir a traballar. Son unha muller da vila. Eu son unha muller da vila. Eu son unha muller da vila. Son unha muller da vila. Son unha muller da vila. Eu son unha muller da vila. Son unha muller da vila. Son unha muller da vila. Eu son unha muller da vila. Son unha muller da vila. Somos mulleres da vila. Somos mulleres da vila. Somos supermulleres. Estou moi orgullosa de haber nacido aquí, de ser filla de meu pai, que agora está morto, pero era unha excelente persona, irmán de meus irmáns, amiga dos meus amigos, e ser pontevedresa, ser de aquí. Son moi futbolera, o Pontevedra é o amor da miña vida. Sendo moi xoven, deixaba de ir a clase para ir aos entrenamentos do Pontevedra. Es que de verdad, non os lo podéis imaginar,